Ola, son Carla e hoxe veñovos a presentar o CIP Ánxel Casal, un centro de referencia situado no barrio de Monte Alto na Coruña. É un lugar onde se forman os profesionais que coidan da nosa saúde e da nosa sociedade. A súa oferta formativa é enorme. Comezamos ca familia da sanidade. En grao medio ofrecen coidados auxiliares de enfermería, que podría ser dual, emerxencias sanitarias e, para finalizar, farmacia para farmacia. En canto aos ciclos superiores, a especialización é máxima con anatomía patolóxica e citodiagnóstico, audición protésica, que podría ser dual, dietética, documentación e administración sanitaria, hixiene bucodental, imaxen para diagnóstico e medicina nuclear, que tamén podría ser dual, laboratorio clínico e biomédico, que como anterior podría ser dual. E para finalizar, prótese dental e radioterapia e dosimetría. Pasamos agora a servizos á comunidade. Aquí o centro ofrece o grao medio en atención a persoas en situación de dependencia e 5 graos superiores fundamentais para o social. Educación infantil e integración social. Animación sociocultural e turística. Mediación comunicativa e promoción de igualdade de xénero. Para complementar a súa oferta contan coa área de Química, cos seus cursos de especialización e o ciclo superior dual en Química e Saúde Medioambiental, dentro da familia de Seguridade e Medio Ambiente. Pero o mellor do Ánxel Casal é que non queda só nas aulas, gracias ás saídas que fan, xa ben sexa para facer actividades ou ir visitar centros como fixeron os alumnos de Química e Saúde Ambiental ao Acuario. Se buscas unha formación con futuro e vocación, este é o teu centro. Grazas.